Ola, rapaces e rapazas. Que tal estades? Son Lorenzo Vidal, e esta vez gustaríame celebrar convosco o Día Escolar da Non Violencia e a Paz. Como sei que estades a facer moitas actividades, eu propóñovos que credes unha figura ou logo que, ao voso parecer, poida converterse nun símbolo da paz. Despois podedes convertilos en pegatinas e repartilos polo colexio o Día da Paz. Pero antes, aclaremos o seguinte. O Día Escolar da Paz foi declarado por primeira vez en 1964. Xorde dunha iniciativa que tiven, non gubernamental, independente e voluntaria, de educación non violenta e pacificadora. O seu obxectivo é a educación en e para a tolerancia, a solidaridade e o respeto aos dereitos humanos, a non violencia e a paz. Creo que é unha boa oportunidade para seguir traballando por un mundo máis xusto. O amor universal é mellor que o egoísmo. A non violencia é mellor que a violencia. E a paz é mellor que a guerra. E unha das miñas citas preferidas é: ti lembralle ao mundo que do corazón brota a paz verídica. Unha aperta, amigos de Ares, e a seguir traballando por un mundo en paz.